o anuncio de incremento do precio do billete ordinario de transporte, que vai subir despois dun acordo de Xunta de Goberno a 1,49, non é o capítulo final dun problema concesional, dun problema de xestión pública do transporte urbano, non é o capítulo final deste sainete que o Concello de Vigo e a empresa nos teñen acostumados. Entre outras cousas, porque neste documento que temos aquí, hai a solicitude orixinal de Vitrasa na que solicita que o incremento do billete ordinario sexa a 1,63 euros. Finalmente, o Concello establece o seu criterio de que o billete incremente a 1,49. Nesa diferencia entre 1,63 e 1,49 está o desacordo entre o Concello e a concesionaria, pero sobre todo está unha lectura oportunista da empresa que entende que volvendo ao prego orixinario de fai 20 anos, o Concello vai a ter que compensar economicamente no caso de que non se consigan cubrir todos os custos. Os custos do Vitrasa son a compra de autobuses, que hoxe estamos vendo novas unidades nas rúas de Vigo. Eses custos, máis o precio do combustible, máis outras variables, significan que vayamos a un escenario de confrontación posiblemente xurídica entre o Concello e Vitrasa. Eso sí, cunha víctima de toda esta batalla que para nós non debe de ser lo que son os traballadores e as traballadoras. Se están utilizando por parte da empresa como elemento arrosadizo, se está intentando xa non só o descuelgue salarial, sino que non haxa incrementos salariais e que non se adapten as tabuas do convenio colectivo ao que son os incrementos do IPC. E esta situación para nós ten que resolverse de dous xeitos. En primeiro lugar, asumindo o erro político de ampliar 5 anos a concesión cando tiñamos que ir a un novo prego que acabara co sistema de cálculo de tarifa absolutamente obsoleto que había no transporte urbano de Vigo, que se defendan os intereses públicos, e nese sentido, os intereses públicos é que haxa un transporte gratuito para determinados colectivos que o precisan, pero tamén asequible en canto ao sistema tarifario. E, sobre todo, que se respeten os dereitos dos traballadores e as traballadoras. Para o Grupo Municipal de Marea de Vigo, dixemos de maneira moi vehemente, si Vitrasa non quere levar o transporte en esta cidade, e o argumento é a falta de rentabilidade, que o deixe e que o asuma públicamente remunicipalizando o servicio Concello de Vigo, como fan concellos como de Xixón, de Extensión e de poboación moi parecido, que xestionan de maneira directa o transporte. O chantaxe sistemático que fai esta empresa non pode ser a cambio de recursos económicos públicos sen control e, sobre todo, perdendo dereitos e perdendo condicións laborais dignas por parte da plantilla da empresa.